De que a xente ten unha costumbre a facer servir unha lingua nunos ámbitos e outra lingua noutros ámbitos. Algunos amigos gallegos, a les no les gusta que yo hable en gallego. ¿Por qué? No lo sé, ellos siempre me piden que aprenda castellano. Por eso, no sé, lo que pasa es que en Corea es una sociedad monolingüista. Monolingüe. Comprendimos. Por eso, para mí muy difícil problema idiomático. Me parece que los gallegos, algunos gallegos tienen vergüenza de hablar en gallego. Para moitos galegos que pensan que a súa lingua non é válida, o mellor é que unha coreana quera aprender o galego, porque farán preguntas. Esa xente que parece que non facese preguntas, logo seguro que fanse preguntas a elos mesmos é importante. Vosotros tenéis que usar gallego moito máis que agora. Como siga así, aquí en Coruña, como siga así, Joder, sí, lo veo. Sí. Sí, porque yo no creo que de mayor sí, vaya a hablar gallego, yo voy a seguir hablando castellano. É que ahora os da nosa edad, da mesma forma que nós vamos falar sempre galego, eles tamén van falar sempre castelán. Entonces así, nós somos menos, eles son máis. Non é unha cousa que me preocupe. Eu o que busco é un idioma pa comunicarme, sea galego, sea castelán ou... Eu enseñareille o que máis futuro teño. No. Entón vai enseñar inglés. Se soupera, sí. Vai ser unha lingua residual que quedará para usos folclóricos, para que a falen no parlamento os que nunca a falan e que nunca a protexeron digamos unha cousa parecida ao gaélico en Irlanda, como un símbolo de país, pero que non vai ter uso real, ou sexa, que será unha lingua morta. Non podo aportar ningunha solución porque o meu caso sería o de impoñer o galego obligatoriamente. A xente non lle gusta que lle impoñan nada, polo tanto, terei que dicir que cada quen faga o que quera e que despois que non veñan as lamentacións. A xente fala de imposición cando non é máis que normalización, entón, se non se pode conseguir un 50% ou máis de aulas en galego no instituto e na escola, non imos a ningunha parte. Eu creo que simplemente que os pais o falen aos fillos.